E seguimos recopilando datos dos test masivos das residencias de ancians, cero positivos na residencia de dependentes do Cornuval no Carballiño. Os negativos de coronavirus nas residencias da terceira edade chaman optimismo pero sen baixar a garda. A residencia de dependentes do Cornuval no Carballiño informou desta boa nova. Todas as probas realizadas os seus residentes e o seu personal deron negativo en coronavirus.